Estamos falando de outras cousas, perdona. O que pasa é que eu xa te digo que eu isto non o subo, Non faz forza. Hola, pesa máis que a María, Quieto. Oye, se non estuvera os medios aquí poñenme de rapar. Dios mío, subir! Vamos, Rubén! ¿Dónde estás presión? Vai, te falta o cinturón. Aí, guardián! Esto chamas y no son pasos. Pensando que a mí isto me pareceu chamas do día de hoy. Eso é o distinto que ter esta televisión, verdad? Esta exposición